Moi boa tarde a todas e a todos que nos acompañades presencialmente. Vai a un saúdo especial para todas as persoas que nos seguen agora mesmo ou que nos seguirán nos próximos días en diferido desde calquer lugar do mundo. Son Bernardo Penabade, do Instituto Perdouro, e se teño hoxe esta responsabilidade é por unha xentileza, por un recoñecimento á iniciativa educativa que represento, que se chama Modelo Burela, que está na vanguarda desta temática que nos ocupa. Quero ser nesta mesa a voz de Manolo Maseda e David Covas, a quen debemos a orientación do debate. Comezamos escola aberta, escola desde a base, e comezamos dos primeiros meses aos 3 anos, seguiremos dos 3 aos 6 e mesmo dos 6 en diante. Estamos aquí para facer unha posta en común dos axentes sociais. E comezamos na cidade de Vigo. Cristina Linares, benvida. Gracias. Dinos se é verdade que temos unha boa infraestructura, unha boa rede pública de escolas infantís, e dinos tamén se realmente está respondendo ás expectativas con que foi criada. Noutras palabras, queremos que nos digas, do teu ponto de vista, de alguén que entrou en 2007 nesta rede pública nun concello pequeno como o de Oia, que estivo noutros concellos, mas que estivo tamén na coordinación de escolas. Dinos se ese é o modelo de escola que esta terra necesita. Ola, boas tardes a todas e a todos. Pois é unha cuestión ben complexa a que pos sobre a mesa. O certo é que eu síntome moi orgullosa e é un sentimento que teño dende que empecé na rede no 2007 de pertencer a unha rede pública de escolas infantís que, no seu inicio empezou con unhas liñas no proxecto moi claras e moi definidas, pero que en perspectiva, despois de case 15 anos que iniciou o proxecto, depende moito da vontade e da profesionalidade en moitos casos dos seus profesionais. Eu teño moi bons recordos de todos os equipos educativos e son consciente de que son moitos os profesionais que no seu día a día desenvolven dentro das escolas da rede, tanto nos concellos que son de características máis rurais ou de características máis urbáns, desenvolven un proxecto que tenta ofrecer contextos de calidade ás nenas e aos nenos. Non podo, no meu discurso, desvincular todo o que está relacionado co 03 e o que é a etapa educativa en sí. Entón, realmente, o proxecto de rede de escolas infantís é un proxecto que nace coa idea de ofrecer esa educación para as nenas e os nenos dende múltiplos aspectos do desenvolvemento dos pequenos e das pequenas e, realmente no que me toca directamente considero que estamos facendo un bo traballo e que intentamos todos os días ofrecer esa educación de calidade que no seu inicio presentouse para o conxunto da cidadanía. Non sei se respondo claramente o que me queres preguntar, pero é así o sentir meu, porque tamén unha responsabilidade grande cando unha persoa, unha mestra, fala dun conxunto, porque somos moitísimos profesionais os que conformamos esta rede de escolas infantís.
entrache en Oia, estiveche en Tui, estiveche nun contexto tamén urbano en Poio, todas son rede de escolas infantís, mas hai grandes diferenzas dependendo de onde caias. Non hai grandes diferencias. Entendo que estamos falando do contexto sociolingüístico da zona e en todos os equipos educativos hai profesionais máis comprometidos co tema da lingua porque xa eles son galegofalantes. Hai profesionais como a min, por exemplo, que consideran e fan esa reflexión da necesidade que teñen as nenas e os nenos de vincularse tamén co idioma, e hai outros profesionais que teñen máis dificultades para exercer a súa profesión nun idioma que non é o seu propio, porque hai moitos profesionais que tamén son castelán falantes e non teñen as competencias lingüísticas e non se sinten seguros para desenvolvela en galego. É unha percepción, dende logo. Ainda que resulte incómodo, temos que forzarte un pouquiño. Sí. Tiveche unha responsabilidade de coordinación de diferentes escolas infantís. Como foi esa experiencia de alguén que como a ti chegou á cultura galega sendo adulta? Pois vamos a contestar claramente, entón, xa que faz a pregunta para facer preguntas incómodas. Toda esta xente que está aquí e todos os que nos están vendo queren que respondas claramente. Evidentemente. Vou fiar un pouco co escoitado nestas jornadas de mañán, nas mesas tamén, porque con cada intervención dos compañeiros, iba facendo conexións, iba facendo un pequeno recorrido polo que foi a miña experiencia personal, e se me permitides, pois vos fago así, falo en voz alta para todos vos, non? É curioso, pero realmente eu teño 2 fillos, o maior pois naceu antes de que eu me incorporara á rede de escolas infantís, e o pequeno incorporouse despois da miña andaina na rede, non? Eu xa, pois, esa adquirida, ese compromiso co galego no que é no contexto educativo, e o pequeno asistiu como alumno nunha rede de escolas infantís que ademais tivo a sorte de que a súa profesora, a súa mestra, fora galegofalante, non? Entón, fun quen de darme conta da diferenza que tiñamos e a sorte de poder ampliar ese contexto co pequeno, non? Entón, en canto aos profesionais, a pregunta que como atopamos ese tema, sinceramente, no día a día nas escolas infantís 03 non está encima da mesa o tema do galego. Teño que ser meridianamente clara. Temos moitas cuestións dos proxectos educativos que, pois moitas veces priman máis sobre cale que seguramente, de feito, falaba con compañeiros que están aquí compartindo este encontro, que para min esta participación neste encontro pois serviu moitísimo para abrir esa reflexión de por que formando parte dunha rede de escolas infantís onde no seu inicio un dos piares era a transmisión en galego, por que se deixarse ir e non reflexionar en conxunto. Entón, o galego está aí, os compañeiros teñen o compromiso, pero non se fala como se poda falar sobre as rutinas, sobre os ambientes de aprendizaxe, sobre outras cuestións que no día a día pois provocan máis inquedanza, porque o que resolvemos as cuestións, as sentides, entendo, porque traballades nas escolas e sabedes que moitas veces son moitas as prioridades e poucos os tempos para as reflexións. Non sei se me estendo moito, porque unha vez que collo, pois... Variante. Algúna cousiña máis?
Non. Esta, aínda que non sexa así protocolario, unha exposición como esta merece un grande aplauso. Marta Santos representa a Escola Semente. E a Escola Semente é o modelo educativo que defendían as Irmandades da Fala hai agora un século, por exemplo, a través de Xoán Vicente Viqueira, as escolas de ensino en galego. Un modelo do Colexio Rosalía de Castro, de Antiacal, o modelo do Colexio Fingoi, ou, máis recentemente, o modelo das irmás Lola e Teresa Quelle Vidal, que Cristina tamén coñece, como eu coñezo. Marta Santos, por que xente que defendemos un modelo público de escola temos que facer un esforzo económico e humano para abrir escolas? Por que? Porque é necesaria a semente. Ola, boa tarde. Bueno, vou presentar, son Marta Santos. Eu pertenzco á Comisión Pedagóxica de Semente aquí en Compostela, non? E tamén á Comisión Pedagóxica a nivel nacional, máis que nada polo meu perfil. Eu a Cris a coñecía daquela época das galescolas, daba formación, e hoxe, cando a vin, digo, de que coñezo esta moza? Eu levo 23 anos traballando na escola pública, traballei de mestra infantil e primario, e ora levo uns 12 anos traballando en FP, dando, entre outros ciclos, no ciclo de educación infantil para as futuras educadoras de escolas infantiles de 0-3. Sempre traballei na escola pública. E a verdade é que non sabía a pregunta que me iban a facer hoxe, e non pensei que iba a ser esta, porque é un eterno debate. Quero dicir, un eterno debate. Un eterno debate aquí, vas a Euskadi e sigue habendo esa pregunta, vas a Cataluña e sigue habendo esa pregunta. Eu veño un pouco aquí, simplemente esta breve introducción, porque o amigo Manolo avisou, me dixo, queremos que veña alguén de Semente e que ao mesmo tempo teña unha filla ou un fillo que sea un pouco maior, que está aí a miña filla, que sea maior e que fora alumna de Semente e que sea unha nena galegofalante nun contexto urbano como Compostela, non? Bueno, despois desta breve introducción, respondendo ao Bernardo, eu creo que no vídeo que fixen, que foi un pouco cutre, se alguén o viu foi un pouco cutre a miña primeira parte, pero me pillou así un pouco contrapé, creo que a idea que quería transmitir estaba clara, e logo había un vídeo que falaba de temos dúas opcións, non? Eu, cando entrei en Semente, vou a ser honesta, eu tiven tamén a gran dúbida de, digo, eu levo toda a miña vida no ensino público, afiliada a sindicatos, de un perfil, defendendo sempre o ensino público, e me topo aquí que me encontro nunha escola que non é pública, non? E sempre estamos en el eterno debate de público-privado, que eu non sei se non está superado, pero temos dúas opcións, quero dicir, eu sigo luitando na escola pública, pero creo que se queremos que cada vez haxa máis fillos e fillas que falen castelán, o ensino público, por desgraza, axuda. Quero dicir, na escola pública a miña filla, máis da mitad falaban galego en primeiro, vai en sexto e falan 3 galego. Quero dicir, non digo que non haxa que loitar, por suposto que hai que loitar, e hai profesionais que fan un traballo excepcional. Eu estou todos os días na escola pública, eu traballo na escola pública, pero en Semente se pensou, que podemos facer? Hai modelos que non teñen por que ser. Vamos a montar unha escola que dé resposta a unha necesidade social que hai, que o Estado non nos dá resposta. O sea, é increíble como a día de hoxe na Galiza non temos unha línea en galego. Quer dicir, se tú queres educar o teu fillo en castelán, pareceme estupendo, pero dame a mí o dereito de educar o meu fillo na miña lingua materna, que o sino de identidade, o primeiro e o máis importante como é a nosa lingua. A nós nos están castrando as galegas falantes e os galegos falantes. Entón, eu animeime a ese carro porque hubo unha asociación que decidiu que non quería
seguir en esta polémica público-privado, porque pode ser infinito. Eu entendo que haxa xente que reacia, que non concorda. Eu teño clarísimo, porque fun a moitísimas charlas sobre isto, e hubo moitas polémicas, moitas discusións, pero creo que era a única opción que había, e a única opción que desgraciadamente temos hoxe en día, é que non víamos alternativa. Entón dixemos, pois é que non, aquí ninguén se está lucrando. Hai moitísimas máis. Hai dúas formas de viver, eu creo, unha individualmente e outra en comunidade, outra en colectivo. E semente eu creo que é un exemplo de vivir en colectivo. E de que o idioma, cando Mano me decía, bueno, está ben que veñas cunha fiña maior, non sei que, non, porque sigue mantendo o idioma. Eu creo que non é absolutamente, non ten nada de mérito do pai nin de min. O mérito de que decidimos apostar por un modelo semente, que era un modelo que ofrecía un contexto e unha comunidade en galego. E se fixo un grande esforzo por iso. Entón, non sei, se queremos podemos debatir sobre a dicotomía público-privado, pero creo que está claro que ninguén se lucra en semente. Hai modelos, ao longo da historia hai modelos que non seguiran a vía pública e que non sexan privadas, vale? Quero dicir, en outros países vemos como os modelos como de semente, non? Os modelos comunitarios existen legalmente como outro modelo máis. Entón, non sei se respondín, a mellor non me metí moito, pero non sei, prefiro que me pregunten. Canto tempo hai que estades na semente? Entendo que está en sexto agora, entón cantos anos tiña cando entrou na semente, como foi esa experiencia e por que, cal é a marca, que é o que identifica a semente como escola galega? Eu son nai de 3 fillos, teño unha filla máis bella, Xoana, que ten 11 anos, e dous, un de 8 e outro de 4, Duarte e Aldán. Xoana foi a semente porque foi das primeiras promocións, estivo dos 2 aos 6 anos, cando constituímos semente decidimos que empezara como mínimo cando as crianzas máis ou menos comenzan a falar, e a partir dos 6 anos ela incorporouse na escola pública do barrio, na Almáciga, en Compostela. Nos como pais e nai, eu como nai e Bruno como pai tiñamos medo, non? Medo. Bueno, de que digo, bueno, vai perder a lingua, non sei que. Tiñamos medo a ese medo que temos todos os que estades aquí, non sei o vosso perfil, pero seguro que de sociolingüística non entendo. Quero dicir, parto de eso, teño formación en pedagogía e non veño aquí simplemente a contar a miña experiencia se vale de algo, non? Eu creo que Xoana, que é a maior, que ten 11 anos, creo que foi quen de manter o idioma, porque ela seguiu moi vinculada á semente. Ela tiña contextos do grupo de iguais que falaban en galego. E ela colleu amor a desenvolver actividades como a regueifa, ou a danza tradicional, o acordeón diatónico, o que sexa, con nenos e nenas que son colegas, amigos, e ela o vive con naturalidade. Non foi nada especial, non? Agora, xa con a idade, ela xa vai a outro tipo de actividades, non? No que hai nenos castelanfalantes e ela mantense no idioma, non? Entón, que creo, hubo un cambio ao longo do tempo de semente e creo que unha cousa da que eu participei, non? Cando as familias chegan a unha escola, explicámoslle que escola é. Hai perfiles de familias moi distintos como persoas somos. Hai xente que viña polo idioma, pero hai xente que viña porque tíamos educadores ou educadoras guais, porque el espacio molaba, porque se creía que nos preguntaban ao principio se éramos unha escola Montessori, Waldorf, estaba moi de moda, non? El mundo da crianza natural, todo isto. Entón, esas primeiras entrevistas foron moi importantes e hubo unha evolución. Por que? Porque nesas entrevistas, ademais de clarificar que línea pedagóxica seguíamos, que non nos ascribíamos en ningún modelo concreto, non? Que era ademais diso, falábamos do idioma, que vou a facer así, vou falar un pouco mal, pero falar coas familias do idioma é peor que falar de sexo. Bueno, digo, porque eu agora estou estudiando formación en sexoloxía. E falar do idioma, a primeira vez das primeiras entrevistas foi durísimo, porque estás falando da intimidade das familias. Por iso digo que é o tesoro máis grande que temos a lingua. Entón, falamos de idioma e dicimos, mira, é importante que saibas que esta escola naceu por isto. E este é o noso, o motivo de que existamos. Entón, tedes que ter claro se para vos é importante o idioma ou non é importante, e se ides acompañarnos.
porque nós non facemos milagros, ni somos, bueno, quero dicir, que nós acompañamos, pero a nosa forma, a nosa pedagogía certamente innovadora, non? Quero dicir, tentamos, na medida posible, estamos en construcción. Entón, eu creo que esas conversas foron importantísimas, porque ora a xente sabe onde está. E se quere estar, ela decide se quere. E non quero estenderme porque hai máis xente falando. Aí acabades de, comparando o vídeo que nos mandou Marta, e máis, comparando agora con esta exposición, canto se gaña co presencial. Eu non me opoño a que lle deades un aplauso, Lorena Pita e Cristina Rodríguez representan aquí as aulas galegas. E as aulas galegas son un exemplo da paixón polo traballo educativo, representan a resposta rápida, a inmediatez e sempre co espírito altruista. Lorena Pita, cal é a oferta educativa das aulas galegas, visto que as aulas galegas viñeron puntualmente para cubrir unha necesidade, máis que teñen vontade de permanecer, como se ingresa, como se pode contribuir con máis brazos para fortalecelas? Conta. Hola a todos. Bueno, tanto Cris como eu estamos encantadas de estar aquí representando Aulas Galegas. Aulas Galegas, por si non o coñecedes, é un movimento que xurdiu durante o confinamento, en un fin de semana, donde profesores e xente que non é profe, voluntariamente, pois decidimos que non había contidos en galego suficientes para traballar coas crianzas, incluso coas persoas maiores, durante o confinamento e nos puxemos a traballar. Foi, a verdade, maravilloso ver como un montón de xente colaboraba con nós altruistamente, elaborando recursos e contándonos e facendo un montón de actividades en galego, digamos, e o que necesitamos agora mesmo pois sigue sendo un montón de xente que colabore con nós, porque sí que é certo que, aínda que temos case todas as etapas, hai certas materias, sobre todo en secundaria, pois que están coxiñas e que, a ver, nós estamos en infantil e digamos que en infantil somos, bueno, empezamos colaborando sobre 60 e pico de persoas, agora estamos case na metade, pero que hai asignaturas como pode ser bioloxía, que están 3 persoas. Entón, claro, o esforzo é completamente diferente. Nós sí que conlevou un esforzo tremendo facer todo iso no confinamento, pero a realidade é que agora mesmo está costando un pouquiño máis, vale? Porque agora a xente xa volveu ás aulas, xa ten, bueno, o seu traballo diario, e entón está costando, digamos que agora estamos en fase de así estables, pero nos contamos que isto teña un futuro moi longo, claro que sí, somos moi optimistas. Hai unha oferta para dos primeiros meses aos 3 anos, oferta tamén de 3 a 6, e oferta incluso tamén para o ensino primario e para o ensino secundario. Sí. De 0 a 3, agora mesmo está parado porque, bueno, tanto Cris como eu pensábamos que, tal e como dixo Marta, esa é unha idade moi importante para a linguaxe, pero dende Aulas Galegas o que queríamos promover era non tarefas ni nada así que tivera que ver máis co educativo, sino experiencias e, de feito, bueno, traballamos con algunhas asociacións como Gaia, que, bueno, traballan con crianzas máis pequenas. Pero sí que é certo que, bueno, a coordinadora agora mesmo tuvo que parar e está aí parado.
Nos levamos máis ben 3 e 6. Despois está todo primario, está secundaria e están tamén os nosos maiores. Están as regueifas, música, enredos, que para xogos, hai un montón de... Fálanos así brevemente desa experiencia dos maiores, iso que acabas de comentar agora. Bueno, pois que igual que os nenos, os nosos maiores tamén precisaron durante o confinamento pois actividades. Recordade que había maiores que estaban en residencias, tuveron que volver para as súas casas, ou estaban en centros de día, tuveron que volver para as súas casas, e as familias encontraron que non sabían traballar con eles como estaban traballando en esos centros de día ou en esas residencias. Entón, nós, pois, lles aportamos experiencias ou materiais para poder realizalo nos seus fogares. Cristina Rodríguez, moi boa tarde. Boa tarde. Da Coruña, vive en Narón e traballa en Miño. Sí, son de Ferrol, non son da provincia de Coruña, sí, pero nacín en Ferrol. Marcando territorio. Sí, sí. Con experiencia educativa en que tramo de idade? Eu traballo na Escola Infantil de Miño, no 03. É unha escola de xestión indirecta, non pertence á rede de escolas públicas, pero é unha iniciativa tamén pensada polo Concello, que ten unha xestión de unha empresa privada, neste caso agora mesmo leva Senes, é unha empresa da Coruña. Aínda que sexa por razóns de tempo así moi rápido, fainos unha breve radiografía lingüística dese centro en que traballas. Pois eu, igual que Lorena, entrei en aulas galegas polo tema do compromiso coa lingua, e un pouquiño vendo tamén como eu, na miña experiencia profesional, estaba vendo como estaba o estado da lingua, non? No noso centro, por exemplo, somos 9 traballadores, e os 9 traballadores son unha persoa galegofalante de seu, por a súa familia e por o seu entorno familiar directo. E o resto das educadoras e do persoal que traballa na escola falamos en galego na escola porque políticamente, legislativamente correcto para chegarnos ás crianzas, pero realmente na maior parte da nosa vida somos castelán falantes na nosa maioría, aínda que nos movamos en diferentes contextos nos que a lingua premia un poquinho máis como este que facemos de aulas galegas ou como outros entornos que teñen outras compañeiras nos que traballan, nos que colaboran, que están orientados a falar na lingua de xeito cotiá. En canto aos nenos, pásanos un poquinho o mesmo. É certo que Miño é unha das poboacións que máis inmigración ten. Creo que é a segunda ou a terceira do territorio. Entón, claro, iso tamén condiciona bastante o tema de que moitas familias non son de Miño. Teñen os nenos en Miño, pero a mellor son de outras zonas geográficas, veñen incluso de Madrid e de outras zonas. Temos bastantes nacionalidades, este ano menos, pero, por exemplo, o ano pasado tiñamos 4 nacionalidades distintas. Entón, eso tamén condiciona un pouco desde a escola o uso do galego a nivel de familia, porque non te entenden, claro. Falas en galego, xa en castelán, costelles a veces entender. Sí que é certo, por exemplo, que en familias que proveñen, o mellor de Brasil ou de Portugal, é moitísimo máis sinxelo, porque xa falan portugués, entón é o canal que utilizamos preferentemente, pero no resto das familias que non fan en galego de xeito habitual, vese nas crianzas que na casa non hai ese reforzo. Temos agora mesmo 56 alumnos, neste intre só un neno fala galego a galego porque se exprese ele en galego. É certo tamén un pouco o que falaban as compañeiras que no 03, pois claro, os nenos empezan a falar, algúns cun ano, outros con 2, e algúns con 3 van falando pouquiño aínda, depende do neno, do desenrolo que cada un leva. Pero que é o seu entorno familiar xa se ve que non teñen esa utilización do galego como nos gustaría a nosotros que fose. Nos desde a escola sí que plantexamos sempre as iniciativas en galego, cando facemos unha actividade pretendemos que sexa en galego, os contos, por exemplo, prímase que sean en galego, pois ademais sempre tratamos de dramatizalo máis
cando se traballa en galego, para que os nenos tamén collan un poquinho máis de gusto por ese conto que está en galego. Se lemos chivos chibóns, se lemos chivos chibones, pois non lles gusta igual o que está en galego que o que está en castelán. É certo que, bueno, pois como están moi apoiados nas imaxes, un poquito que falábamos tamén da atención á diversidade, non? De que os nenos, ao final, podan asociar o que les van desenrolando no seu imaginario co idioma, pois sí que tratamos de que este en galego todo o que podemos, pero moitas veces vemos un poquinho limitado a capacidade que temos para traballar nese sentido. E logo, bueno, o feito de que nos, aínda que somos unha escola de adxudicación indirecta, somos do Concello, sempre as empresas que teñen un proxecto lingüístico en galego a nivel de concurso ten unha valoración máis positiva que o resto. Entón, ao final, sempre os concellos tamén premen dun algum xeito que a programación didáctica e todo este realizada en ese sentido, de que os nenos podan ir adquirindo o galego como lingua materna principal. Pasa que logo a nivel real é unha loita. Moitísimas grazas, Cristina. Fernando Lacaci. Aplausos, moi claro. O que pasa que agora vanselles acabar as enerxías e non vai haber aplausos para ti. Mas xa eu procuro curar a ferida antes de que se produza. A ver se non son moi políticamente incorrecto. Tradicionalmente, as AMPAs foron instrumentalizadas en contra da normalización lingüística, en contra da renovación pedagóxica e, desde logo, da normalización tamén. Contanos como está agora o panorama, cantos anos levas con esa responsabilidade, que son xa uns cuantos, e se está encima da mesa, na directiva, se está o tema encima da mesa da normalización lingüística, e se está encima da mesa, se considera principal ou secundario. Tradicionalmente as AMPAs nacen para suplir as eivas dun ensino público que se quere facer cada vez menos público. Do que se trata é de ir eliminando custes en comedores, en extraescolares, custes en programas de madrugadores, custes en excursións, custes de todo tipo, e para iso se crean as AMPAs en moitas ocasións dun xeito absolutamente instrumentalizado por parte das direccións dos centros en segundo plano, da propia administración en primeiro. En esa medida xurden AMPAs que non é que vayan explícitamente en contra ou a favor de nada, senón que teñen un obxectivo moi concreto, e ese obxectivo moi concreto lévanos o que se leva falando aquí todo o día, que é a sociedade, que o galego é secundario. O galego é secundario. O principal é que haxa comedores, que haxa madrugadores, que haxa unha actividade e que haxa pelotas de fútbol para xogar nos recreos. Non vou dicir que iso mudara, o que en sentido amplo. Ainda existen moitas asociacións de nais e pais que teñen esa visión puramente instrumental. Pero é certo que cada vez eso se está quedando máis como patrimonio das AMPAs do sector privado, que esas sí permanecen casi en exclusiva nese rol. As AMPAs de centros públicos, nas que, nun paréntese contexto que me dicías ti, eu empecé a presidir a miña primeira AMPA no ano 2009, daquela toda agora van varias presidencias e sucesivos traballos. No sector público, as AMPAs, quero pensar que cada vez son máis conscientes de que a súa función fundamental é favorecer o ensino en sentido amplo, favorecer a convivencia, favorecer a comunidade, a súa pertenza á comunidade educativa, e aínda que continúen, sobre todo as AMPAs de primaria, asumindo como propia a obriga de facer determinadas cuestións prácticas, xa van interiorizando que iso é parte da súa función. Dende logo, dende o plano que
que tocamos as federacións e confederacións, xa falamos de outra cousa. Cando falamos a un nivel distinto da AMPA do propio centro de cada colexio, estamos falando de intereses e de ideoloxía, por así decirlo, que se me entenda se se quere políticamente, da igual, pero bueno, falamos de ideoloxía, non falamos xa de cuestións tan prácticas como fala un AMPA de centro. E isto non o digo no sentido de que subamos ou baixemos ningún chanzo, senón que temos diante un auditorio diferente. Ao final, eu sempre lle digo á xente que me ven a falar sobre as familias ou demais, digo, mira, ides a persoa equivocada porque quen menos fala coas familias son eu. Eu falo coas presidencias das AMPAs, é dicir, a familia é un lugar que queda en outro plano. Entón, nós, nas federacións e confederacións, sí que temos bastante claro que a lingua é unha necesidade fundamental en canto á defensa. Tan claro o temos, nalgúnas, neste día de hoxe, no que tantos exemplos vos se puxeron, que, por exemplo, en Compostela levamos xa anos facendo un traballo que creemos que é fundamental, que é formar o monitorado de extraescolares para que saiba dar clases en galego, para que a saiba e para que o utilice, para que considere que iso é unha das súas obrigas e unha das nosas necesidades. De todas maneiras, seguimos tendo, comentaba antes de empezar coas compañeiras, o mesmo problema en xeral que ten a sociedade, que é a incapacidade para entender que o galego é prioritario. Iso é algo básico. Ti queres dar patinaxe na túa escola e resulta que as 3 profesoras de patinaxe, que adoitan ser mulleres, as 3 falan en español e é moi difícil que se planteen na AMPA dicir, bueno, pois vamos a poñer nunha balanza se preferimos que a actividade se dea en galego ou se preferimos que se dea patinaxe. Que é un debate que hai que ter en xeral. Non hai ninguna razón para que patinaxe non se dea en galego. E ao mellor o que temos que facer é forzar un pouquiño a corda. Pero quizás tamén haberá en algún momento que pensar que é máis importante dar outra cousa en galego que patinaxe. Os modelos de defensa que en cada momento que iramos facer. Eu creo que as AMPAs temos asumido, sobre todo eso, a gran nivel, me refiro en termos de tamaño. Temos asumido o noso labor como potenciadores da lingua, como defensores da lingua, como facilitadores da lingua, pero como tantas outras cousas, eso necesita unha plasmación práctica concreta na que quizáis estamos aínda a medio camiño. Moi ben. Se vos quedou a enerxía. Que contento estou porque temín que non vos quedase enerxía, entón quedaba mal. Pero non. Por agora foi todo ben. Agora se tedes intervencións, pois xa é o momento, participamos todas e todos. Fantástico, temos xa unha primeira intervención, así que adiante. En que medida en cada un dos vosos contextos existe unha regulación para que seguimento se fai dela para que a actividade sexa en galego? A rede de escolas infantís públicas falou da implicación, da motivación dos profesionais, pero existe unha norma, unha directriz por escrito sobre cal debe ser a política lingüística da rede e que seguimento se fai delas. O mesmo no caso da escola que é, entendo que municipal, por tanto é pública, ainda que a súa xestión a leve unha empresa, decías que puntuaba os proxectos que inclúen a lingua, pero en que medida xa non puntúa, senón que o Concello que a contratou, que contrata ese servizo, ten unha cláusula no prego que di que ten que facerse isto e isto respecto da lingua e que seguimento se fai. No caso de aulas galegas é unha iniciativa voluntaria, polo tanto non ten sentido a pregunta, pero sí que a ten noutra vertente. Que grau de apoio ou demanda ou seguimento vos está facendo a Consellería de Educación? É dicir, chamouvos algunha vez para dicirvos... Sí, no confinamento
Bueno, a Consellería. A ver, eu non son a xefa de aulas galegas, como digo eu. Aquí hai unha cabeza, digamos, perdón, hai unha cabeza dunha persoa maravillosa que se chama Pilar Ponte, que digamos que foi a que de onde xurdiu, non? Aulas galegas, e polo que sei durante o confinamento, si dende a Consellería non sei en que nivel se puxeron en contacto con nós para darnos a noraboa, pero xa, quero dicir, non temos apoio de ningún tipo nese aspecto. Quedábanme dous. A Federación de AMPAs, que contrata cada AMPA moitas actividades extraescolares nos centros, nalgún caso tedes noticia de que estea incluído a exixencia de que as actividades sexan galego formalmente, e, bueno, no caso da semente, un pouco como tedes iso regulado, porque no vosso caso xa é o modelo en sí, non ten moito... Non sei se tío... Como no noso caso, o regulamento de réxime interno da rede de escolas infantís recolle o que recolle o decreto 79/2010 no seu artigo 5, que o profesorado usará na aula o idioma predominante entre o alumnado. A nosa escola, que está en Vigo, Valadares, pois a lingua predominante entre o alumnado, é o castelán, pero sí que está recollido nese regulamento, facendo referencia ao que se recolle no decreto vixente. É unha resposta breve, pero é a que, bueno, creo que responde un pouco a pregunta que facías. No nos caso do Concello, a resposta é prácticamente similar. O Concello tamén é unha entidade que atende os 0 a 3 anos e regúlase pola lei autonómica, igual que as redes galegas. A única diferencia é que eles son públicas directamente de xestión directa e non de indirecta, pero o regulamento é o mesmo. En canto aos plegos administrativos que comentabas, hai unha baremación, en esa baremación entran o proxecto de inglés, por exemplo, a metodoloxía, entra se teñen comedor ou non teñen comedor, ese tipo de cousas que se fan que puntúen máis ou menos unha empresa. Sí que é certo que prímase non porque digamos que teña unha valoración máis, é que se non están galego non poden participar, porque non cumplen con a normativa. Quer dizer, non podes montar unha escola onde só se fale castelán, porque, como decía a compañeira, dependemos do idioma nativo das nenos, o que falen nas súas casas. Ti tes que, por norma, falarlle a cada familia e cada neno en particular no idioma no que o seu entorno se desenvolvan. Entón, as familias que son galegofalantes temos que falar en galego con eles porque non é o que recolle a normativa. E os que son castelánfalantes priorizamos sempre o uso do galego na escola de xeito voluntario. En dicir, aínda que, como comentaba, non todas somos galegofalantes nas nosas casas, non? Sí que no centro falamos en galego para que os nenos teñan a oportunidade de falar en galego, porque se na súa casa só falan castelán, os medios de comunicación só falan castelán, a publicidade só é castelán, os xogos só son castelán, se non lle falamos nós en galego, perden o idioma. Entón, nós, como compromiso persoal, sí que o facemos. Eu, como directora do centro, son a directora do centro, tamén nos claustros, poño sempre por diante que os nenos se atendan en galego, a non ser que, o que comentábamos, familias que non son galegas e que non entenden o idioma, lóxicamente, pois falases en castelán, pero de xeito individual. Non é falamos en castelán e algún falamos en galego. E falamos en galego e, excepcionalmente, falamos en castelán a quen non o entende ou que, por o que sexa, prefire que se lle fale en castelán. Pero ningunha familia nos di, non, o meu fillo só fala só en castelán. Non é unha situación que se dé. Non hai unha galegofobia nese sentido. Falas en galego na escola e acéptase ben pola parte das familias. Non sei se... Non sei que responder. Quero dicir, ali todas as crianzas falan galego, pode haber crianzas, sobre todo pequeniñas, de 2, 3 anos, que entre falando castelán, pero falase coas familias para traballar con ela no proceso de inmersión. E que nos garante unha cualidade lingüística? Pois nos garante os profesionais tamén que contratamos, cando é momento de contratación, nesas contratacións, nesas entrevistas,
sempre hai alguén da parte pedagóxica, Badú ou eu, sobre todo, somos os que facemos moito esas entrevistas conxuntamente con alguén da parte lingüística, non? Entón, para valorar, por un lado, a cuestión pedagóxica, os coñecementos desa persoa e todo iso, como calquera entrevista de traballo, e tamén para valorar e falar deles, bueno, por un lado, valorar a cualidade lingüística da persoa que ven, bueno, é dificilísimo ser traballador e traballadora semente, xa xo dixo que eu non sei se sería quen, quer dicir, valórase iso. Entón, todas as crianzas falan galego e as crianzas, a nosa experiencia, que moito nos axudaron as experiencias de escolas noutros lugares, foi moi importante ter moi presente se metíamos nenos castelanfalantes, como facíamos para traballar con eles, que falar con moitas escolas de por aí axudounos moito, non? E vimos claramente como se pode revertir, pero para revertir esa situación é moi importante o traballo que facemos coas familias. No momento que hai un compromiso familiar e teñen claro que ese é o lugar onde queren, que queren ir no camiño con nós, pois nunca pensar, hai moitas familias que dicen, que nunca pensara si quero que a miña filla, o meu fillo, o galego sea a súa primeira lingua. Eso pasounos moitas veces, e moitas parellas mixtas, de un pai, sabes, dun dos proxenitores falar castelán, a outra persoa falar galego, e non pensar se ese era un valor para a súa familia, pero sí que despois desas conversacións, e que eles reflexionaran se queren ou non estar na escola, porque decimos, é moi importante saber que queredes, está moi ben vir a unha escola na que se fala galego, pero nós queremos que a túa filla ou teu fillo teña competencia lingüística e sea quen de falar galego, pero para iso vostedes que comprometer tamén a casa a falarles galego, se non somos quenes de conseguir nada. Entonces, pois, nós aí sí que témolo asegurado. O ano pasado houve unha experiencia moi bonita, fai 2 anos, dunha crianza que foi a máis bella de semente, que por circunstancias varias acabou vindo a semente e era un neno que falaba castelán sempre fora da casa, e na casa a veces falaba galego, pero chegou á escola e os pais, con moitísima conciencia lingüística, dixemos, nós queremos que o noso fillo veña aquí, dixemos, pero, a ver, será quen de mudar, vai ser o referente, o maior da escola, e o rapaz, a día de hoxe, fala sempre galego, non? Tiñamos así un pouco de vertixe, non? Como non temos moita experiencia, pero, bon. As AMPAs somos entidades absolutamente privadas en canto a normativa é moi pequena, prácticamente non existe, pouco máis aló, ainda que tentamos estirala para garantir os principios básicos de democracia, igualdade, participación e demais, pero en este tema non hai nada. Eu sí que noto unha diferenza nos xa bastantes anos que levo neste mundo de normalización do galego a nivel organizativo, a nivel administrativo entre as AMPAs. Eu farteime de ler estatutos de AMPAs escritos en castelán nos anos 80, por suposto nos anos 70, nos anos 90. Agora este tipo de cosas son raras, como é raro que a oferta de actividades ou a comunicación formal coas socias non se lle dera a volta e sexa tamén en galego. Aí entrar un pouco no que eu chamo ritualismo xunta, todo en galego aparentemente e logo por debaixo xa rascaremos. Sí que temos, eu ademais de presidir a Confederación AMPAs Galegas, presido a Federación de Compostela. En Compostela somos especialmente peleóns co tema lingüístico e sí que facemos eso que ti preguntabas, exixir ou intentar exixir, dentro da Federación estou falando, exixir que o monitorado que nos contratemos, a parte da formación, como decía antes, lles facilitamos que se comprometan a atender en galego nas súas horas. Rexeitamos as ofertas de empresas que non veñan en galego, exiximos que sempre que é posible, quero dicir, isto tamén hai que telo, en algunhas ocasións tens que recurrir a xente de fora do país, entón, inevitablemente, falarán na lingua que lles cabe. Tentamos impedir que a xente que contratamos para dar unha charla ou un obradoiro ou demais o dea nunha lingua distinta do galego. É un proceso complicado e moitas veces moi difícil de admitir por parte das familias
polo que vos dicía antes, porque o galego non está en primeira liña de exixencia. Se o contraposa a maior amplitude de escolla ou a unha presunta maior calidade, parece que debes ceder inmediatamente. Cando o noso discurso non é ese, é dicir, polo feito de pedilo en galego non necesariamente te vas ver privado do máximo nivel, simplemente, o mellor tes que dicilo en voz alta, tampouco máis, e xa está. É moi sorprendente, a primeira vez que ti lle devolves un correo a unha empresa dicindo, mira, por favor, quero que o presuposto veña en galego, pensas que van caer todos os demos e trasnos por riba de ti, que te van a chamar de todo, e o único que recibes é un correo de volta que di, vale, dame un par de días, cando non cho manden inmediatamente. É bastante menos complicado do que parece e menos heroico o de vivir en galego do que a veces o deseñamos. Bernardo, vouche roubar un dereito teu. Se as escolas teñen como norma utilizar a lingua maioritaria da aula e a lingua maioritaria da aula nos contextos urbanos, sobre todo, de acordo cos datos que pola mañá se comentaron, etc., o castelán, a miña conclusión é que as aulas infantís son en castelán, a non ser que os e as profesionais incumpran a norma, como acaba de dicir a outra compañeira, que di que individualmente, grazas a nosa vontade, profesionalidade, etc., incumpran a norma e falen, non sei se colectivamente, a miña experiencia é máis ben individualmente, non te preocupes que con tu niño ya le hablamos en gallego, cos nenos e nenas en galego, non sei. Contesto eu. Contesto eu. Non sei como... Non sei que falla a pregunta. Creo que imos coincidir. Sí, eu penso que sí. Porque creo que un pouco foi o que xa expresei. Falamos en galego individualmente, ainda que non deixa de ser logo un conxunto, porque, bueno, tamén un pouco polo que comentou Fernando, outra compañeira tamén, non é tan heroico e as familias non teñen ningún tipo de rexeitamento polo feito de que se atopen profesionais que lles falan en galego a eles, entre eles e coas nenas e cos nenos. Eu, bueno, pois levo na rede case vai facer 15 anos e sí que é certo que no inicio penso que, bueno, vou non dicir así, aínda que non quede moi políticamente correcto, o tema do galego quedou un pouco politizado porque era unha iniciativa particular do goberno anterior, pero realmente no día a día as familias, pois, bueno, e tamén un pouco polo que se foi comentando. Comentaba esta mañán un dos compañeiros que hai unha cuestión de tempo e nesa bolsa de palabras que saiu tamén saiu a palabra presenza, non? E a realidade é isa, pois que a mellor as nenas e os nenos pois non falan tanto galego, pero que en xeral, supoño que Cristina e Joana coinciden comigo, porque, bueno, están máis no contacto coas nenas e nenos máis pequenos, se lles fala pouco, nin en galego, nin en castelán. As nenas e os nenos pasan moito tempo con outros adultos que non son os seus adultos de referencia, bueno, sin querer criminalizar a familia, porque realmente na sociedade na que estamos vivindo, pois logo pasan a tarde diante das pantallas, e así, non? Entón, ao final, o tema da linguaxe nos daría para moito, pero é moi complexo, non? Bueno, pois non sei se din resposta, pero realmente sí que é un acto individual e quizáis falte máis compromiso como compromiso das compañeiras, que é máis explícito para que sexa algo máis colectivo. Pero, bueno, realmente dentro dunha total normalidade. Bueno, é a miña sensación, logo entendo que ao mellor non é tal a normalidade, pero as familias o entenden como algo do máis cotiá e, bueno, ningunha familia expón o seu rexeitamento, o feito de que
que lles estemos falando, aínda que tristemente, e teño que recoñecer, logo é menos o galego que falamos do que realmente as familias podan pensar que estamos falando. Non sei se... non sei como se chama a chica. Antes, cando contestei a pregunta, non quedouseme unha cousa sen decir. O que é a comunicación coas familias, a comunicación oficial, digamos, a comunicación escrita, sempre é en galego, por normativa. Entón, por exemplo, se mandamos unha circular, a circular sempre é en galego. A nivel diario, se queres saber, se tes a curiosidade por saberlo, eu, por exemplo, mando as circulares en galego e traduzoas ao castelán cun asterisco debaixo para a xente que non fala galego, como estaba a comentar antes, que son de outra nacionalidade ou que son de outra parte e non entenden a circular. Porque non creo que o uso do castelán non sei como decirlo, este pelexado coa identidade do galego. É dicir, eu falo en galego na escola, falo os nenos en galego, as circulares van en galego, pero non quita que eu teña a cortesía de falarlle en castelán a que non entendo o galego. É dicir, creo que os galegos somos xente acolledora e non temos por que enfrentarnos as familias por ese tipo de cuestións. Entón, sí que o que dicía Cris, que, bueno, non hai unha... Na vida diaria non hai unha pelexa por ser castelán en galego. Nos intentamos que o galego priorice, lóxicamente. Ao mellor os que somos castelán falantes, non sei como dicilo, non é a nosa culpa, falar en castelán, porque ao final, é o que decimos, vivimos dunhas situacións familiares concretas, crecimos en castelán. Entón, é máis sinxelo para nós expresarnos en castelán, pero sí que é a nosa responsabilidade, como adultos, se queremos priorizar a lingua, empezar a falar en galego, non? Somos como os do crepúsculo, que estamos aí en conversión. Pois igual. Non sei como andamos de tempo, Bernardo, se podemos preguntar. Estamos ben. Entre tanto, formula a pregunta Manolo, preparadevos que aínda temos uns minutos. Bom, pois... Xoana, estás ben? Parabéns ás persoas que están aí na palestra, porque representades 4 espazos moi actuais, interesantes e necesarios. Pero volvendo ao nome que nos trae aquí, que é a Escola Aberta, non? A mí me parece moi interesante o de que se empregue moitas veces a palabra ou as palabras comunidade educativa como se fose algo, unha panacea, non? Un pouquiño que dicía Fernando antes, é certo que a veces os centros educativos queren ser abertos, pero non lles deixan. Ou ao revés, as AMPAs ás veces podemos ser máis inclusivas ou sentimento de que estamos invadindo espazos, non? Isto quere dicir que é unha realidade que atopar ese binomio que funcione ben entre AMPA e escola ás veces é cuestión de traballar en ambas partes, tanto polo espazo educativo como polo espazo das familias. Creo que a comunidade de aprendizaxe, evidentemente, é o futuro, e a pregunta vai alá. É dicir, a semente ten AMPA. Ten? AMPA. Sí. Bon, pois esta é a cuestión que me parece interesante abordar, porque o proceso constructivo, por exemplo, de MOAS, ahora mesmo, polo cal vos dou os parabéns públicamente, pois é un traballo colectivo de mans, non? Pero foi AMPA, mas tamén profesorado. É construir unha escola dende a base até arriba, non? Nos, dende as AMPAs, tamén como partícipe de AMPAs, sí que é certo que ás veces podemos estar, como ben dicía Fernando antes, solamente para soltar a galiña, para poder mercar unhas porterías, cando eso ten que facelo a Consellería de Educación, e cando queremos propoñer algo en activo para facer algo transformador, pois se nos pode dicir que non, que é demasiado arriscado, non? Sobre todo se está en lingua galega. Entón, é un poquinho esa idea de que as AMPAs son un brazo poderosísimo da sociedade para entrar nos centros educativos, sempre cando os centros sexan asertivos e queiran que as AMPAs aportemos, non? Simplemente iso, a visión dende Fernando e a visión tamén de calquera de vós, pero neste caso semente, porque me parecía interesante facer fincapé no da AMPA da semente. Dalle. A comunidade educativa, un deses conceptos que todo o mundo manexe e case ninguén sabe o que é, non? É algo moi parecido a democracia plural, o poliamor ou algunha destes outros conceptos diversos que a educación inclusiva, efectivamente, que non vamos a poñer cara de que eu non sei de que se trata porque quedaría mal, pero
que levante a man quen saiba definir os conceptos estes todos. A comunidade educativa necesitaría outra fórmula, quizáis, de educación. Necesitaría entender que os pais temos que formar parte da vida dos centros, que o profesorado ten que formar parte da vida familiar, que o alumnado non é unha pelota que nos pasamos de un lado a outro, sino que deberá ser o foco sobre o que se focaliza, valga a redundancia, todo o noso traballo ao longo de todos os inmensos, longuísimos e intensísimos anos nos que os pais temos nenos no ensino, en todos os ensinos. Mentres non se avance nesa liña, na de entender que estamos todos traballando no mesmo contexto e pola mesma razón, aínda que obviamente con diferentes ferramentas, vai ser moi complicado que non haxa constantes friccións entre unha comunidade educativa que está, un profesorado que está tremendamente marcado por unha normativa longuísima, e unhas familias que teñen un nivel de expectativa aquí. E o teñen aquí porque razonablemente ninguén espera tanto da vida como que espera para os seus fillos. Entonces, aí se produce unha loita permanente, ata que, un paso non tan longo de tempo, un descubre que o único que realmente é bon para o teu fillo é o que é bo para todos os fillos de todo o mundo, porque é a fórmula. Entón, sí que entendo que tes razón, pero necesitaríamos, para poder intervir dun xeito realmente efectivo, AMPAs e profesorado, necesitaríamos outro contexto, un contexto donde non vou dicir estivéramos presentes a mantenta, porque eso tampouco funciona, sino que se traballara na necesidade de que todas as partes do sistema estiveran presentes no deseño, no traballo, no día a día, na constancia do propio sistema. O que temos neste momento é exactamente o contrario por parte das institucións que nos gobernan ou desgobernan segundo o día, porque é moito máis cómodo ter sectores enfrontados que ter sectores conciliados, porque os sectores conciliados teñen un enorme problema, e como se poñan de acordo, se van a poñer de acordo contra alguén clarísimo e todos sabemos contra quen. Van a se poñer de acordo contra unha administración que non dota suficientemente o ensino público. Entón, mentre estemos liados entre nós, pois é un problema menos. Tamén esa é unha das razóns polas que, falando de lingua, as familias non conseguimos entrar nos centros escolares porque sí que se percibe rapidamente como un ataque ou como unha fiscalización extrema sobre os dereitos individuais de cada docente. Dificilmente se pensa en termos grupais a este nivel. Nada, brevemente, desde Semente, semanalmente, por exemplo, aquí en Compostela funcionamento, que hai unha asamblea semanal, ne que esa asamblea hai representantes das diferentes comisións, entre eles a lingüística, de local, a de pedagóxica, etc. Entón, nesas asambleas que son semanais, en realidad son xente militante, non traballadores e traballadores, non é o perfil, xente militante que participa desas diferentes comisións, no que se toman as decisións importantes. Hai a información das comisións a permanente ás diferentes comisións. E aí a AFA, a Asociación de Familias de Semente, forma parte, se lle dá voz. Dáselle de voz. En principio, hasta o día de hoxe, todo se decide por consenso e máis ou menos va funcionando, aínda que non é fácil. E a relación coa AFA non é fácil. E creo que un dos problemas que hai de relacionamento é porque todas as persoas, a maior parte, o 95% das persoas que militamos no proxecto de Semente somos nais e pais. Necesitamos xente que quera montar unha escola de ensino en galego que non sea mamá e papá, porque todas e todos somos leoas das nosas fillas e fillos. E é moi complicado. E ás veces tamén é difícil de saber cal é o rol de un, cal é o rol de outra. Nunha escola tamén creada no comunitario, no colectivo, ten un papel un pouco diferente ás AFAs do que pode ter nunha escola pública ou en outra tipoloxía de escolas. Entón, a veces, saber cal é o lugar, acompañarnos no proceso, a veces non é fácil. Non é fácil, porque a AFA di eso, e entón a AFA da caña, non? Pois hai que non sei que, non sei cuánto. Joder, levo aquí currando
E ven a AFA e nos dan ainda máis caña. Digo, tío, pero se a AFA tamén somos nós. E digo, eu, por exemplo, xa decidí non participar da AFA, porque se vas a unha reunión da AFA, tú eres representante tamén dunha comisión, e ao final te acaban... É confuso. Tampouco teño moi claro que sería un tema interesante debater en este encontro, ten sentido nas escolas comunitarias AFAs, é que non o sei. Non teño a resposta. Se lle dá voz, pero sei que é complicado o entramado. Bueno, lanzo isto. E logo unha cousa só quería decir. Chamou a atención, non sei se Bernardo me vas a permitir, o título. Desde o Berce, a transmisión interxeracional. Eu no discurso me cargo todo isto. E non sou sociolingüista, vale? Quero dicir, pareceme interesante o título, porque no meu caso, no que viña aquí a expoñer, non respondo a nada disto. Nin eu, nin o proxecto de semente, creo. Respondes a superación dese modelo. Quero dicir, este modelo, eu veño de familia monolingüista, castelán, falante, materna e paterna. Non hai ningún tipo de transmisión. Cero, no meu caso, que pode ser de moitas persoas a mellor que estamos aquí. Entón, eu creo que este modelo, ou como di Bernardo, estamos, espero, superándolo, non? Ou non sei. A importancia dos iguais, da comunidade, non? Eu quería resaltar iso. Isto de que non serve o subtítulo que lle puxemos ao encontro merece outro aplauso. Ai, que felices seríamos se efectivamente non servise. Aínda serve moito, aínda serve. Boa verdade é que felizmente xa está superado. Vieito. A min dame pena intervir agora porque eu cando pedín a palabra era para enlazar coa pregunta anterior a que respondeu Cristina, non? Fundamentalmente Cristina, sobre o tema da lingua en infantil e como faciades e a norma, o decreto actual, como regula e tal, non? Escoito, sí? Non era comigo. Sí, non, digo que me dá moita pena porque iso xa quedou lonxe non no tempo, pero sí na importancia do debate, non? O debate sobre o de comunidade educativa, do que entrastes antes, e a relación entre os componentes, entre os colectivos que integran iso que chamamos habitualmente comunidade educativa, é un debate moi profundo que tamén vai bastante máis alá destes encontros, non? Pero, bueno, sería importante seguirlle dando voltas. E non vou detrás do teu comentario sobre o título dos encontros, non? Porque tamén permitiría. Volvo ao que eu pretendía brevemente, non? Non por contradecir para nada o que decía Cristina, porque efectivamente era remitido ao decreto, e eu, ademais, quero decir aquí públicamente, porque sempre o decía nas miñas aulas, cando estaba nas aulas, non? Un pode estar moi en desacordo coas normas, pero somos funcionarios, normalmente, e temos un compromiso coas normas que nos regulan. Debemos traballar para transformalas, pero sin esquecernos de que a nosa obriga como funcionarios é atender as normas. E as normas son as que son, non? As que aprobamos ou aproban os nosos representantes. Pero, indo máis alá diso, é que non estou de acordo en que poder usar o galego nunha situación castelán falante, maioritariamente castelán falante, se entendín ben, teña que ser unha decisión, unha aposta ou case unha heroicidade individual. Non, e co mesmo decreto di, e convén que nos agarremos ao que nos interesa tamén, non? Que non sexamos... O mesmo decreto di que se debe procurar que obriga, non sei con que palabra exactamente, non? Que o profesorado, os mestres, as mestras de cada nivel educativo deben asumir como responsabilidade propia que todos os nenos e nenas coñezan as dúas linguas no nivel razoable para a etapa ou ciclo en cuestión, obviamente, non? Polo tanto, eu penso que é perfectamente defendible que nun contexto castelán falante, máis alá de respetar que a norma di
que se a maioría das familias din que falan castelán e non sei que, esa teña que ser un pouco a lingua aí do púlpito, vale? Está perfectamente, penso, e non son un intérprete da norma, non? Pero penso que é perfectamente defendible que fagamos moitas cousas en galego, co argumento que tamén está na lei, que temos que conseguir que aprendan a outra lingua. Como aprenden se non a teñen na casa, se non a teñen no contorno no que viven, etc. A escola está para iso, dío o decreto. E ademais se engade despois, máis adiante, no mesmo artigo, que no proxecto lingüístico se deben recoller as estrategias, as actividades, etc., que garantan ese obxectivo. Por lo tanto, efectivamente, temos que tirar das cousas. Isto non vai en contra do compromiso individual, para nada. Temos que tirar delas porque vivimos a contra, non? Vivimos unha situación difícil. Pero agarrémonos o que nos pode favorecer. E eu creo que isto é perfectamente defendible, argumentable, etc. Non? Temos que conseguir que aprendan galego e castelán cando rematen infantil. Se só viven en castelán, como aprenden? Que aprenden galego? Este debate pode ser... Logo teremos os apoios que teñamos, non? Pero que é perfectamente defendible, eu non teño ninguna dúbida. Por tanto, non parece que temos que ir de francotiradores, sempre loitando contra a corrente. Non, non. Poñámonos a favor da corrente cando a corrente nos favoreza, non? Por lo menos. Non é unha pregunta, non é unha pregunta. Agradezco. A cousa, non? Pero eu creo que iso está escrito así. É así. É así, agradezo moitísimo o matiz e, dende logo, comparto a exposición completamente. Estamos no camiño, ese é a nosa intención, dende ese punto de vista. Estamos agora sí, xa nos últimos momentos, temos apenas unha pinceladiña. Regueifeiro, colaboras? Ben. Xoana. Que? A ver se estou ben informado. É verdade que participas en triatlón nun clube de Regueifa e aínda noutra actividade da que falamos despois? Sí. É verdade? Sí. Pois quero que nos fales algo do clube da Regueifa, a onde vas e con quen aprendes? Pois vou a Xentalla e dame aulas Sechusende. Dache Sechusende? Sí. E que tal se porta? Ben. Se non se porta ben, tíralle das orellas. Segundo, é verdade iso do triatlón? Sí. E dentro do triatlón que actividades faz? Correr, nadar e bici. Correr unha, nadar dúas e triatlón? Sí, e bici. Bici, ben. Entre esas tres, a preferida cal é? Correr. En calquera caso, aínda hai unha terceira actividade que non mencionache. Entón, desa, quero que nos digas cantas veces a practicas por semana e máis onde, porque esta xente merece ir para a casa sabendo algo máis sobre ese tema. É que teño varias máis, non só Pois, a ver, dime. A ver, teño acordeón. Acordeón. Sí. E tamén teño... Acordeón con Manolo Maceda? Con Pedro Pascual. Vale, vaya con Pedro Pascual. E que máis? E baile tradicional. Baile tradicional? Sí. Onde bailas? Na Xentalla. Vale. Mais hai outra que non é así baile tradicional, nin acordeón. É co que quero despedir a esta xente. Fútbol gaélica.
Vaya, pois dinos algo do fútbol gaélico, muller, que é o que eu estaba esperando. Pois é un deporte que non sei, que se xoga con unha pelota. Pásalo ben, non? Sí, Iso é o importante. E os recordos da semente son... Que tal son? bueno. Pasache outra vez pola semente ou nunca máis? Xa vin moitas veces a semente para recoller os meus irmáns e eso, pero non volvín a estar como alumna. Mais recoller os irmãos, fuche. Sí. Fantástico, fantástico. Iso significa que non tes alerxia. Amigas e amigos, Cristina, Fernando, Lorena, Cristina, Marta, e, sobre todo, o futuro, dixo Luís Álvarez Pousa, sementarei, dixo el, se o escribise hoxe, poñería en plural. Sementar, sementaremos. Continuamos sementando nesta tarde.